O recinto feiral de Espourense, despois de dous anos complicados, recupera por fin unha das súas feiras bandeira que é Termatalia. Non? Os días 29 e 30, aquí celebrase a feira do turismo termal, turismo de saúde. Sí, así é. Ainda que durante estes anos de pandemia se seguiu celebrando Termatalia como, como congreso con participación de autoridades, sobre todo relacionadas ca, ca, ca saúde, pois este ano de novo volvemos a ter Matalia completa, que é con estans, con, con participación de moitos, de moitos países, con participación de universidades, con participación, ademais este ano, de, da, do Congreso de Hidrología Médica, da Sociedade de Hidrología Médica de España, que se celebra en Ourense e que se vai a, a celebrar eh, o día 30 en, en Termatalia e, e por tanto, pois é un ano un pouco especial, porque ven tamén eh, de forma paralela ca, co Congreso Mundial de, de Termalismo organizada pola OMT, e, como dixen antes, con participación de moitos países, tanto de autoridades políticas como profesionales de todos esos países. Non sei se si o objetivo é que Termatalia recupere esa dinámica que tiña antes, que era de celebrarse un ano en Ourense, pero despois viaxar. Sí, esa é a idea. E, en unha situación difícil, porque sabemos a dificultade sociopolítica e económica que está vivindo toda a América Latina, e, e polo tanto, non é doado conseguir e, esa posibilidad de de levar a feira hacia algún país iberoamericano, pero en eso estamos. De feito hai países, hai representantes de países que que veñen aquí e que veñen ver as posibilidades de de poder celebrar Termatalia no seu país. Esa era a idea de de Termatalia así que Nós queremos ser a, a porta de entrada ...de toda América Latina en Europa... ...y e queremos ser también a puerta de salida... ...de Europa hacia, hacia América... ...creo que estamos consiguiendo a través de Termatalia... ...Termatalia es una marca reconocida mundialmente... ...y e, e, por tanto pues es de interés para Termatalia... ...hay de interés para Galicia, es de interés para Urense o Ir... a celebrar feiras a a países latinoamericanos e lle interés deles o, o copiar, o conseguir transferencia de coñecementos sobre todo do que se está facendo en relación ao termalismo en España e no resto de en o resto de Europa. Creo que é moi importante en en América Latina pois eh, teñen moitas urgencias, pero o desenrolo do do termalismo pois eh ten moito que que crecer eh, eh, por tanto, para eles tamén ten moito interés o que se poida celebrar termatalia ali. Este ano aumentou a presenza de países europeos. Hai un maior interés, non? Sí, é iso coincidente tamén ca celebración do, do Congreso Mundial de Termalismo, da propia Asociación de Ciudades Termales de, de Europa, e, eh, portanto, hai unha participación eh, de Europa, que tampouco precisaba tanto de de feira de termalismo porque teñen bastante ben desenvolvido ese sector, pero que están en termatalia que sempre se pode aprender do dos demais e que sempre se pode mostrar o que tes en cada país para atraer o máximo de turistas eh termales, ¿no? Eh, eso coincide este ano, como dixen antes, que a situación en América Latina non é a máis apropiada, e, eh, por tanto, si sí, eh, están fallando algunha participación de algún país habitual en termatalia. De todas maneiras, eh, temos eh, xente de, de Perú, temos xente de México, temos xente de Uruguai, temos xente de Argentina, temos algún brasileiro. Bueno, me creo que, que temos... Eh, unha representación importante de todo o mundo. É unha feira dirixida que ten un matiz moi importante profesional, pero tamén o ocio e o público en xeral, non? Para transmitir esa cultura termal. Sí, a verdade é que a feira é profesional 100%, pero aberta ao público en xeral é dicir, é profesional 100% en canto ás conferencias que se celebran nelas, a, a formación que se imparte na propia feira, a transferencia de conocimientos entre unhos e outros, entre distintas universidades, entre profesionales de, do sector, pero eh, tamén está aberto ao público en xeral. Creo que, que en Orense pois, eh, non sobra tampouco que a xente coñeza Pois, eh, as bondades do, do termalismo independentemente de que moitas organizacións o levan traballando hai moito tempo e aquí eh, naceu o xermen da Asociación de Vilas Termales de España, naceu en Orense aquí a presidencia da, das cidades termales de Europa está, está en Orense aquí a Diputación de Orense desde hai dez anos está con un programa de termalismo social importante para, para toda España pero a xente, a xente da propia provincia, e a xente dos arredores de Ourense, e sobre todo o norte de Portugal, que tamén se acercan hasta Ourense, pois eh, tamén pode disfrutar dunha feira como o termalismo. Este ano, ademais, eh, con, un, con unha novedade, que é esa oferta que desde a Diputación e desde cinco balnearios de Ourense se fai de, de mil sesións eh, termais en cinco... E, balnearios da, da provincia a un euro. E, e desas 250 van dar dentro de termatalia. Creo que, que é algo atraente para que moita xente pase a, a ver eh, termatalia, a disfrutar tamén un pouco do que aquí estamos facendo. De que outras novidades podemos falar nesta edición? Nesta edición, aparte de esa que é unha novedade importante, podemos falar tamén eh de un concurso mundial de de cafés, de cafés torrados en orixin, de cafés de pequenos produtores de todo o mundo, eh cando digo de todo o mundo digo que os cinco continentes están representados aquí con con cafés eh e eh, por tanto creo que é unha novidade importante. unha novidade importante onde tamén se vai a, a a poñer eh en cuestión a a necesidade de ter unha boa agua para facer un bo café que un café eh, é indudable que, que tenga necesidade de, de ser feito con, con agua eh, e, portanto, eh, por tanto, creo que nunha feira como esta que, que se fala de, de termalismo, que se fala de, de aguas naturales, que se fala de, de aguas minero-medicinales, de aguas termales, pois, dende logo, ten esa importancia. Eh, creo que esa é unha novidade importante, independentemente de que seguimos con un bar de aguas, en donde hai eh, aguas de diversos países do mundo que se presentan a unha, a unha cata de aguas, eh, que estarán aí a disposición de, de todos os eh, profesionales eh, e xente que veña hasta Espourense para degustar esa, esas aguas e ao propio tempo, con esa novedade, de degustar eses cafés torrados en Oris. Rogelio, moitísimas grazas. Eh, estaremos pendientes estes días do que se cede aquí mesmo en Espourense. Moi ben, moitísimas gracias a vosotros.